As actividades relacionadas co viño das festas do Albariño de Cambados tamén se verán afectadas pola situación actual. O Consello Regulador informou que só celebrará a cata concurso. Tanto os stands do Paseo da Calzada como o Túnel do Viño, que si celebrou o ano pasado, caense da programación. Pensamos que si la hostelería de Cambados está cerrada en el interior, no tenía sentido que nosotros hiciésemos una cata de vinos en el interior también de un salón, por muy grande que sea el Salón José Peña, que lo es. Entonces, pues lamentablemente al final decidimos que no deberíamos hacer esa actividad y la hemos tenido que suspender. O único evento que se celebrará é a cata concurso. O evento terá lugar do 29 de xullo ao 2 de agosto nun formato reducido para respetar as normas sanitarias. Un total de 52 viños presentaránse ao certame. Vamos a mantener la cata concurso Rías Baixas en su edición número 33, me parece que es. Tenemos ya toda la organización montada y todo está en marcha. Van a venir 12 catadores externos más 10 catadores del propio panel de cata para hacer la cata concurso. A programación do resto da festa mantense como xa se presentara hai unhas semanas. Suspéndense case todos os actos, menos os concertos. Non haberá nin pregón, nin verbenas, nin atraccións, nin fogos artificiais, nin tampouco postos ambulantes, aínda que sí que se ampliou un pouco o ámbito cultural dentro das medidas do posible, e haberá música e, sobre todo, haberá moitísima disposición por parte deste goberno para que todo se desenvolva dentro das normas sanitarias que están en vigor nestes momentos. A nova situación si obrigou a cancelar as actividades infantís e a adiar o novo festival Albariño no Camiño ao mes de setembro. Ese festival que inclúe numerosas actividades tamén relacionadas co mundo do viño que xa lle fixemos chegar o programa da mesma tamén ao Consello Regulador, decidimos finalmente, dada a evolución, xa o decidimos fai uns 10 días que o postergábamos para primeiros de setembro, unha data xa que lle trasladamos á Xunta porque patrocina parte deste festival a través do programa do Xacobeo, non? Os concertos adaptaránse ás novas restriccións do nivel máximo no que se atopa Cambados. Das 1000 entradas previstas, só se venderán 500. Os actos contarán con todas as medidas para velar pola seguridade. As entradas están á venta no Pazo de Torrado.